colegios en sets de platós tratando de dar conta sobre o financiamento regular do seu partido a partir do emprego de fondos para a formación o desvaldimento de millóns de euros públicos investidos na cadea de favores do Partido Popular, a asistencia tamén glamurosa a inauguracións de empresas de amizades perigosas imputadas en delitos na que está implicada a súa consellería e un longo etcétera. Comparece ademais vostede en este pleno de xeito reiterado para dar vaporosas explicacións bordadas, eso sí, en fío de ouro que non convencen a ninguén. Pero eu quixera decirlle algo José aquí. Sendo grave o seu papel na famosa trama de Acetanet, contendo os acontecementos coñecidos a toda hora, razóns máis que suficientes para o seu fulminante cese, hai algo que ainda se cabe máis grave por increíble que parece. E ten que ver coa súa inacción, coa súa ausente xestión na loita contra a pobreza infantil. Permítame que lle recorde algo. O Pleno do Parlamento aprobou antes deste verán unha iniciativa por unanimidade que se basaba fundamentalmente no establecemento dun programa para paliar as carencias nutricionais da poboación infantil. O PP, nunha actuación, recoñezo, sin precedentes, apoiaron unha iniciativa de Alternativa Galega de Esquerdas para loitar contra a pobreza infantil diante, eso sí, das alarmantes cifras da pobreza infantil no noso país. Un país, Galicia, na que un de cada cinco nenos e nenas é pobre. Un país no que un de cada catro menores sofre carencias nutricionais. Un país, Galicia, no que o 26% dos fogares con menos a cargo está en risco de exclusión social. Pois diante desa situación, desa grave situación, e despois de ter negado esa situación de xeito reiterado, decidiron facer o habitual lavado de cara. Pero decidiron sair á palestra mediática dicindo que abrir os comedores escolares estigmatizaba os nenos e as nenas que non tiñan recursos. Porque para vostedes, acceder a un servicio público, acceder a un dereito básico, como o dereito a alimentación da infancia, é algo que estigmatiza. E o Banco de Alimentos non estigmatiza, para iso non hai ningún problema, é algo habitual nos países desenrolados. Agochar a pobreza, iso non estigmatiza. Por lo menos non estigmatiza o goberno, que debe ser o que a vostedes les preocupa. Pero para colmo da neglixencia, a Consellería de Benestar anunciou a volta de verán para dar contas dese programa que tiñen axudado a 163 familias a través dun protocolo co Banco de Alimentos e en cumprimento dese acordo plenario. 163 familias. Eu tuve que ler varias veces porque pensé que me estaba a comer algún cero, pero non, eran 163 familias. A verdade é que a vostede lle tiña que caer a cara de vergoña recoñecer que o seu protocolo para combater as carencias nutricionais da infancia nos períodos vacacionais alcanzou a 163 familias de Galicia. Sabe vostede que en Galicia hai 80.000 nenos e nenas en risco de pobreza? Sabe vostede que hai familias enteiras que non son quen de proporcionar unha dieta equilibrada de carne, de peixe ou de alimentos frescos aos seus fillos? Sabe vostede que só no Concello de Vigo hai 45.000 familias con dificultades para chegar a final de mes? Sabe cantas familias da provincia de Pontevedra acadou o seu protocolo para verán, para prever as carencias nutricionais? A 10 familias de toda a provincia de Pontevedra. E hai 45.000 familias con dificultades para chegar a fin de mes. Hai 27.000 fogares na provincia de Pontevedra con carencias materiais severas, que vostede axudou a 10 familias. É desde logo inaudita. Sabe vostede que o 26%, e o dixen antes, das familias de Galicia con menos a cargo teñen risco evidente de exclusión social? Como se pode presentar diante da opinión pública galega dicindo que axudou a 163 familias? A vostedes non lles preocupa a pobreza. Eso sí, preocúpalles a estigmatización. Eso nos queda moi claro. O seu goberno é un goberno ausente en política social. É un goberno ausente en intervención social. E é un goberno ausente na loita contra a pobreza. E vostede, señora conselleira, o frente da Consellería de Benestar é unha auténtica dama da caridade. É a dama da caridade. Vostede non ten ningún reparo, non se avergoña en ter
Consellería a súas obrigas o centro da Consellería de Benestar. Vostede delegou na Fundación Amancio Ortega a Red de Escolas Infantís. Temos o exemplo de Ferrol, da Coruña, previsiblemente Arteixo, Cambre, Lugo, Melide, Ourense. Vai, ademais, asina os convenios e as inauguracións como se foron grande logro seu. É algo auténticamente alucinante. Vostede delega no Banco de Alimentos a loita contra a malnutrición infantil, co grande éxito de ter alcanzado 163 familias. A situación é tan degradante agora mesmo en Galicia que temos que contemplar como no noso país, na provincia de Lugo, as familias que non poden pagar o comedor escolar reciben axudas do Banco de Tapós. Eu non sei se de verdade un se pode presentar neste Parlamento e de verdade dar a entender que polo menos está facendo un mínimo para resolver o problema. Son vostedes o goberno dos bancos, eso non me queda dúbida, porque lle dan o dinheiro da xente do común aos bancos para sanear as súas contas, pero son tamén o goberno dos bancos de libros, do Banco de Alimentos, do Banco de Tapós e dos bancos do parque onde dume a xente que queda sin vivenda. Señora conselleira, eu lle pediría, por favor, crea vostede que a súa actuación en relación para combater a pobreza infantil está a ser suficiente, está a ser eficaz? Non cree que hai que mudar algo en relación ao que vostede está a facer? Porque o problema que temos agora en Galicia, o maior problema que temos en Galicia, xa non é a pobreza. O maior problema é a cronificación da pobreza, precisamente por causa da súa inacción. Cáritas recoñecía no seu informe que o 40% das persoas que solicitan axuda de Cáritas porque non teñen axuda do goberno, levan máis de 3 anos ou máis acudindo no seu socorro. Polo tanto, temos o problema da cronificación que se ten instalado no noso país, a cronificación da pobreza. Sexa, por favor, honesta, ten en conta que no noso país hai 80.000 parados que levan 2 anos ou máis sin ter ninguna prestación. Pode imaginarse como foi unha persoa que leva máis de 2 anos sin ter ninguna prestación para darlle de comer aos seus fillos. Pode imaginar, ten este goberno a cifra récord de parados sen ningún tipo de prestación, máis de 147.000. E mentras tanto, que temos que facer? Confiar en que vostedes se vai a iluminar algún día e decidirse a dar algún paso. Nos dixemos, somos moi claros, como evitar a estigmatización na loita contra as carencias nutricionais na poboación escolar, na poboación infantil. É moi fácil. Utilice vostedes comedores escolares, ábralos con enfoque socioeducativo, aberta a toda a poboación escolar, onde podan realizar actividades de lecer e tempo libre, combatir mesmo o fracaso escolar, recibir apoio, ter tempo para lecer e tamén para comer. Aberto a toda a poboación, non hai ningún problema. Nos parece que todo o que se xa completar e mellorar as nosas propostas, cando ademais as nosas propostas van precisamente nesa línea, porque os servicios de comedor escolar son precisamente os que nos parecen máis eficaces para atender unha población que está o 100% escolarizada entre os 3 e os 16 anos, as edades máis complicadas, as edades máis difíciles. Díganos, por favor, teña por lo menos hoxe a delicadeza de dicirnos que ten pensado facer, porque se o que nos vai a decir é que vai a seguir facendo máis do mismo, delegando nos bancos de alimentos, delegando nas ONGs que están a realizar un traballo desde logo impresionante e que encima son elas as que realizan os informes que poñen en evidencia a súa xestión, porque os seus datos seguimos agarrando por eles, os seus datos evidentemente oficiais. Polo tanto, explíqueme, lle pido por favor, isto é unha interpelación, lle pido por favor que nos diga que ten pensado facer e se ten pensado e se vostede cree que o que está a facer é suficiente nesta materia, porque a cidadanía galega nestes interés hoxe e agora mesmo hai moitas familias que non saben moi ben que lle van a poder dar de cear aos seus fillos esta noite. E son familias que saben que no colexio é precisamente onde os nenos, os seus fillos, poden facer a única e a comida máis equilibrada do día. Por favor, que ten pensado facer?